Hola, moi dos días. Bueno, nesta seguinte mesa vamos a seguir profundizando un pouco que xa iniciou Anxos e vamos a falar de como se utiliza o podcast no mundo do ensino. Vedes no escenario me acompañan 4 persoas, cada unha delas en sitios ben diferentes, pero que vino fan unha utilización moi similar do que é este recurso, esta ferramenta. E sobre todo da parte de detrás, que, por exemplo, o que máis nos une, a radio. Vamos a dar, como radio, como este resultado final de moitos programas de radio poden utilizarse dentro do mundo da educación. E vamos a conocer 4 propostas diferentes, 4 persoas que nos acompañan, vou ir presentando. A primeira persona que vedes aquí, a miña man esquerda, está Bernardo Penabade. Bernardo ahora mismo está liberado de cargas laborais, pero durante moitos anos traballou en Burela. E levou adiante un par de proxectos moi interesantes, como foron o Proxecto Neo e como é o modelo Burela. En Burela das unha situación social moi interesante e que hai persoas de moitísimas nacionalidades. E este traballo de integración e de traballo conxunto dentro do centro de ensino foi moi interesante con estes dous proxectos que puxo en marcha Bernardo Penabade. Eles nos falarán desa parte de experiencia e seguramente de algunha outra. A meu lado está María Isabel, vou ler o nome, perdóname, porque teño así esa memoria, González Camoira. Ela é asesora no Centro de Formación e Recursos que hai en Ferrol, un centro que depende da Xunta de Galicia e que colabora cos profesionais do ensino ofrecéndolles formación. A radio está presente dentro desa formación que o CEFOR ofrece tamén. Ao outro lado da pantalla temos a Santiago Veloso. Santiago forma parte de Ponte nas Ondas. Ponte nas Ondas é unha asociación cultural que leva dende 1995 facendo un traballo de difusión da cultura galega e portuguesa nos centros de ensino de toda Galicia. Un traballo no que na radio ten un peso específico moi importante. E, ese traballo que é unha asociación cultural fai dentro do mundo de ensino colaborando cos propios centros e poñendo en valor estas culturas de Galicia e Portugal, tan unha labor moi interesante. E, ao final, no extremo do escenario, temos, hai un pequeno cambio no programa. Veredes que no programa aparece Ana Ares, que é a vicerrectora do campus de Ferrol. Finalmente, a vicerrectora, por problemas profesionales, non pode acompañarnos, pero nos mandou unha magnífica sustituta, porque está con nos Eugenia Conde Noguerol. Ela é da Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña e tamén vai a compartir con nos a súa experiencia. Pois, imos empezar, se acaso, se vos parece ben, como estamos sentados. Vamos a que empezade a vosa participación. Bernardo, si te parece ben, empezamos. Moi ben. Moi bon día. Xa se comentou aquí, a nosa é unha experiencia de diálogo intercultural. A sociedade do século XXI é a do movimento de persoas nunha e noutra dirección. Entón, a partir de xaneiro de 2012 decidimos usar a radio como punto de encontro do diálogo entre culturas. Ben, os nosos máximos potenciais son a estabilidade no tempo. Levamos 15 anos facendo dedicado exclusivamente a neofalantes unha programación dunha hora semanal. É punto de encontro de persoas de diferentes países, pois de Europa do Leste, de África, de Sudamérica, e tamén os anfitrións da localidade e máis esas persoas das cidades galegas
que non tiveron o noso idioma na infancia, que o acolleron pois sendo adolescentes ou xa na etapa adulta. Entón, máis que explicar, pois o mellor é escoitar un pouquichiño. Vamos a escoitar un fragmento da cabeceira para que se vexa como o organizamos. Nesa cabeceira, o importante é que participan persoas de diferentes países, pois que sei o Indonesia, o Senegal, o Brasil ou o Cabo Verde. Nesa cabeceira, pois o que chama a atención, sendo un programa de diálogo, son as fonéticas. Quer dizer, é unha maneira de que nos 2 primeiros minutos do programa, pois se vaya familiarizando con diferentes maneiras de falar, con diferentes sotaques de persoas que non aprenderon na infancia. Entón, pois, recollemos aquí co teléfono a ver se se pode escoitar un pouco e se se escoita xa entendedes o que é a filosofía destes nosos 15 anos de traballo. O programa de diálogo entre culturas. Bem-vindas, bem-vindos. Somos Projeto Neo, o programa modelo Borel emitido através da Rádio Foz, na Marinha, Quack FM, na Corunha e Rádio Filispim, em Ferrol. Gente de Teu, em Compostela e Rádio Piratona, em Pico. Projeto Neo faz escola através das ondas desde janeiro de 2012. Agora mesmo entramos no programa 453. Lucia Rivas, já a nossa cronista gráfica. Karina Parga está na mesa de controle técnico. E nos microfones, como sempre, a massa coral modelo Borela, dirigido por Vanessa Vilaverde. Cada día soa unha voz diferente que nos leva a un mundo novo e abrente. O Proxecto Neo é o noso destino, un programa radiofónico ben divino, os neofalantes todos adiantados. Proxecto Neo facémonos oír, xuntos imos falar e compartir a comunidade que vai medrar. Proxecto Neo, non podemos parar. Após esta música de cabeceira, fazemos um breve recordatório daquilo que tivemos no último programa. Érica e Iago. Como temos por costume, na semana pasada comezamos o programa co espazo colaborativo A Noticia do Día. Imediatamente depois falámos com David Rial Belo, treinador do Borela FS. Conduziu a entrevista o nosso colega Xavier Mu. Na última parte do programa viaxamos até Valencia para conversarmos con Blas Ballares, profesor de Historia do IES Berenguer Dalmau de Catarroja. Con el falamos da situación en que se encontran despois da Dina. O programa 452 e todos os anteriores estão na rádio à carta. Podem ser ouvidos todos os dias do ano e de qualquer lugar do mundo. Agora adiantamos o que teremos no programa desta tarde. Hugo e Érica. Como temos por costume, esta tarde comezaremos o programa co espazo colaborativo, A Noticia do Día. Hoje, dia 23 de abril, celebramos o Dia do Livro e teremos um programa especial. Primeiro, ouviremos a primeira das recomendações literárias que nos traz o professor Fernando Lozada e o seu alunado do terceiro do PDC. A continuación falaremos con Ana Orol, profesora e coordinadora dos clubes de lectura do IES Perdouro, e con Ismael Sadik El Arcoubi, alumno de formativo de grau básico de servicios administrativos. Na parte central do programa desta tarde conversaremos com Raquel Miragaia sobre a reedição do seu primeiro romance, Diário Comboio. Após quase um quarto de século, Diário Comboio volta a estar novamente em circulação no catálogo da Través. Inmediatamente a seguir, o alumnado do terceiro da ESO, guiado pola súa profesora de lingua española, Sonia Rey, trae unha interesante recomendación un tanto atípica. Son libros raros, curiosos polo seu contido ou forma. Antes de terminar, ouviremos um livro de 10 minutos, um podcast realizado pelo alunado da Literatura Universal de 1º de BAC-B. Feita a apresentação de sumário, chegou agora o momento do espaço colaborativo habitual no programa A Notícia do Dia. Em
Proxecto Neo. A noticia do día. Ben, pois aí comeza o desenvolvimento do programa. Isto son 3 minutos 26 segundos da cabeceira que nos anuncian o que virá despois. E o que virá despois é un diálogo intercultural tanto na mesa de redacción como nas persoas que participan, pois entrevistados, nas persoas que participan desde fora. O proxecto Neo está entendido como unha ponte de comunicación entre o interior da escola e máis a comunidade. Bernardo, pode escoitarse o... Sí? Pode escoitarse o programa? Pode escoitarse. A nosa filosofía é facer sempre a programación ao vivo, por iso puxemos especial interese en facelo nunha emisora convencional. Inicialmente foi Radio Burela, agora é Radio Foz, porque non existe Radio Burela. Facelo ao vivo, se sai moi ben, pois fantástico, e se sai un pouco mellor, un pouco pior, pois tamén, porque un dos nosos obxectivos é facelo presencial, facelo en vivo e en directo, porque iso dá unha tensión, iso obriga a facer un esforzo especial. E despois escoítase na radio á carta, como di aquí, todos os días do ano e desde calquera lugar do mundo. Esa é unha parte moi boa porque nos permite facer un control de audiencia, entón permite saber até que ponto chega o diálogo entre a comunidade que está fora e máis a comunidade que está dentro, porque no directo non podemos saberlo, claro. Pois unha proposta moi interesante, na que, ademais de a parte educativa, porque no centro que participa, hai esa outra parte de integración e, ademais, de utilización e poñer en valor a lingua e o tratamento o acceso aos neofalantes ao galego. Ora cedemos a palabra a Isabel, que, bueno, pues nos vas a contar a experiencia do centro en este tema. Ola, bo día a todos. Pois, eu son Isabel, son asesora do Centro de Formación e Recursos do Profesorado de Ferrol. É un centro de formación moi pequeno en comparación con outros centros de formación de profesorado de Galicia. Somos tan só 4 asesores, unha persoa directora, que está hoxe aquí, que tamén me acompañou, unha persona administrativa, o conserxe, e un personal de limpeza, temos unha persona tamén. Os 4 asesores que somos, nos facemos cargo de 4 ámbitos diferentes. Hai unha persona que se fai cargo do ámbito artístico-deportivo, outra persoa se fai cargo da organización escolar, outra persona se fai cargo, outro asesor se fai cargo para o asesoramento TIC dos centros, e eu, que son a responsable da asesoría de educación infantil e primaria do CFR. Conto isto un pouco para poñernos en contexto e para saber o porqué de outra información que os vou a dar a continuación. Entonces, bueno, nosotros damos soporte formativo actualmente a 94 centros no ámbito da comarca de Ferrolterra. Dentro desos 94 centros hai centros de todo tipo, de toda tipoloxía. Temos desde CEIPs, Centros de Educación Infantil e Primaria, institutos de ensinanza secundaria, CPIs, centros públicos integrados que abarcan infantil, primaria e ESO tamén. Temos tamén conservatorio de música, centros concertados e tamén centros de ensinanzas de réximen especial, que son en Ferrol a Escuela de Especialidades Antonio Escaño e a Escuela de Sengra. Todos eles fan formación con nós. Entonces, bueno, isto é importante decilo porque isto abarca en torno a 2.000 docentes, 2.000 profesores que fan formación anualmente. Cal é o obxectivo do CFR? Bueno, pois como calquera dos CFRs da rede de formación, o noso obxectivo é dar
procurar e axudar a acompañar o profesorado para axudarlle a desenvolver as súas competencias profesionais docentes. Esas competencias profesionais docentes que de algún xeito lles axudarán a mellorar a súa labor educativa e, como antes decían por aquí, que é moi manido pero non menos certo, que realmente estamos na sociedade do siglo XXI, que é unha sociedade moi cambiante, que é unha sociedade moi tecnolóxica xa, que é unha sociedade con moitos fluxos de xente, é dicir, moi intercultural, onde conviven moitas linguas, moitas culturas e moitas formas de ser diferentes. E tamén é unha sociedade moi global. Entonces, a escuela, a educación, ten que ir un paso por diante sempre. Entonces, é o que tratamos. Tamén quero romper unha lanza aquí polo profesorado cando din é que o profesorado non fai, o que o profesorado fai e fai moito. É dicir, nosotros que vamos polos centros vemos como se está traballando. Todo isto digo porque, bueno, como vai este profesorado a traballar e a mellorar esa competencia docente? Pois a través do que é unha formación permanente, esa formación permanente da Administración Educativa, neste caso o CFR, os que damos ese soporte. Como podemos nosotros axudar a estes profesores? Para facer un pouco todo isto que acaba de comentar Bernardo, que se estuvo comentando aquí, os exemplos de compañeiras anteriores que estivemos vendo e que fixeron podcast, e compañeiros que están agora tamén na mesa. Nosotros no CFR temos distintas modalidades de formación. Temos os típicos cursos que todo o mundo conoce, cando un profesor ten unha inquietude e quere saber algo, algún área de coñecemento ou algunha habilidade ou algunha competencia especial, entonces fai un curso de formación no CFR. Pero o máis potente que nós temos ahora mesmo entre mans e que realmente pode producir un cambio educativo son os proxectos os que se conocen como PFPP, proxectos de formación permanente do profesorado, porque non só se forma o profesorado, é dicir, un PFPP, un proxecto de formación de centro, abarca a moitos profesores. Está encabezado polo equipo directivo de centro, cada centro ten a súa idiosincrasia, cada centro ten unhas inquedanzas, unhas necesidades e unhas potencialidades diferentes que nos fan saber, eles demandan esa formación, nosotros vamos aos centros e tamén vemos o que as posibles carencias podemos aconsellar e acompañar. Que é o que estamos vendo nos últimos centros? Isto foi un pouco a modo de contextualización para que entendades un pouco o que vou comentar agora. Eu empecé no curso 16-17. Tiña solamente 5 CEIPs, eu son mestra de Educación Infantil e Primaria, tiña 5 CEIPs, e un deles traballaba con radio escolar. Pero traballaba con radio escolar non como nosotros entendemos que se debe de traballar con radio escolar a nivel educativo. É dicir, estaba moi ben o que facían, eles utilizaban a radio, pero máis enfocada ao tema da música, é dicir, acompañaban as entradas e as saídas do centro con radio escolar, había unha persona que se encargaba, pero víamos que isto podía ir máis alá, non? No seguinte curso, no 17-18, xa empezamos a organizar e ver que posibilidades tiñamos de crear dentro do propio CFR un estudio de grabación. No curso 18, recordo, eu era moi novata por aquel entonces, e houve un curso de creacións audiovisuais na aula que o impartiu Sergio Clavero, moi bon tamén, el se encargaba da parte de vídeo. É un equipo de radio o que lle teño que agradecer moito, que é o equipo de Radio Espora, que traballou moito na zona de Ferrol e nos axudou moito a ir incluindo a radio como recurso educativo e con toda a potencialidade que posteriormente vimos que tiña, non? Entonces, no equipo de Radio Espora, que é encabezado por Luis Losada, por Javier Prados Piñeira e por Cristina Soilán, 3 perfectos comunicadores e traballadores de radio, e profesores tamén, demostraron ese profesorado asistente a ese curso, que non era un proxecto de centro, era simplemente un curso que nosotros conocemos como un AFI, unha actividade de formación individual. O profesorado asistente viu, carai, coa radio podemos facer cousas, pode ser máis ameno, pode ser motivador, podemos... Javier Prado nos ensinara, ademais, como traballaba con unha nena con necesidades educativas, é dicir, unha nena que tiña como un mutismo selectivo, falaba cando quería, cando non.
E a raíz de traballar coa radio e poñerlle o micro e coas súas cancións favoritas, a nena pois empezou a falar, empezou a comunicarse. Entonces empezou ese sentimento de curiosidade e de saber, de querer saber como podemos facer para traballar coa radio nas aulas. Posterior a isto foi cando se creou o estudio de grabación que se puxo a disposición do profesorado, pero foi no ano 19 cando creamos un obradoiro de radio escolar, que en principio non éramos conscientes da repercusión que tivo despois. Foi un obradoiro de radio escolar que estaba... Distribuímos ao CFR, se crearon 5 equipos de grabación simultánea nas aulas do CFR, con moitos profesores que tiñan esa inquedanza de traballar coa radio, que viñan de toda Galicia, non só da zona de Ferrol. Levaron a formación o equipo de Radio Espora, colaboramos tamén con Radio Voz de Ferrol, Isidoro Valerio veu a botarnos unha man. Posteriormente se apuntou tamén Luís Canedo, de Hoy por Hoy, que por aquel entonces estaba na SER en Santiago, e fixeron, un equipo estupendo. Motivaron, nos divertimos, o pasamos ben, eu penso que foi o punto de partida de esa inquedanza por temos que ter unha radio no centro. A radio nos vai a dar como recurso, porque a radio, isto é importante, penso decilo, a radio non é un fin en sí mismo, é dicir, o profesorado non vai a aprender radio para saber montar un equipo de radio, o profesorado vai a aprender radio porque ve que é un recurso moi potente para traballar outras moitas cousas. Entonces, é a partir de aí cando os centros nos empezan a pedir se lles podemos axudar para montar a radio. Claro, montar a radio costa tamén cartos, como podemos facer? Os centros tampouco tiñan moitos recursos nese aspecto. Entonces, nosotros, a todos aqueles centros que tiñan PFPP, destinábamos unha pequena partida económica para que eles, xunto cos seus propios recursos, poideran mercar a radio. Entonces empezaron a comprar mesas de radio, os micros, os auriculares, todo cableado, que son caros os cables. Entonces empezaron a aparecer os primeiros centros cos seus equipos de radio tamén. Pero entonces eso demandaban formación. Eu recordo os anos 20... Meteuse a pandemia polo medio, entonces o obradoiro de radio non o podemos emitir o ano seguinte a pandemia. O ano da pandemia sí, porque foi a finales do mes de xaneiro e a nosotros nos confinaron no mes de marzo. Entonces ese ano sí houbo radio e foi a partir de aí donde houbo toda esa dinámica de traballo con radio escolar. Os centros as empezaron a incluir nos seus proxectos de formación, tamén bibliotecas escolares tamén empezaron eles a traballar con radio, tamén tiñan un concurso de radio na Biblio. Entonces, entre proxectos de formación en centros, entre demanda de seminarios e grupos de traballo fora de PFPPs, toda esa demanda formativa a fomos atendendo. Foron anos de moito traballo con radio, pero moi satisfactorios. Decir que, a día de hoxe, me queda igual moi breve por explicar que nosotros actuamos a demanda. É dicir, actualmente temos o 100% dos centros teñen o seu propio proxecto de formación en centro. Cada centro coas súas características e as súas peculiaridades. E a partir de aí, a partir de traballar estes PFPPs, nosotros podemos decir que a día de hoxe temos todos estes centros con proxectos de formación e actualmente, claro, o grosso da formación de radio foi nos anos 18, 19, 20, 21, 22. Actualmente xa non se demanda tanta formación. Por que? Porque o profesorado xa está formado. Entonces tamén fan formación en cascada. Os que chegan novos, se lles vai explicando, se lles van incorporando, e a radio ten dá ese sentimento de pertenza, non? De grupo, de facer grupo. Entonces a xente que leva a radio nun centro normalmente o mantén, e van acollendo a profesorado que ven novo, que se vai implicando, que vai implicando a máis nenos. Entonces é a forma un pouco de traballo que hai actualmente. Nosotros temos ahora mismo 21 centros con PFPP, con varios mestres e docentes de todos os niveis educativos,
que están facendo radio escolar, 21 centros, con PFPP, entendendo centros sostidos con fondos públicos dentro da Consellería de Educación. A parte, hai grupos de traballo de centros concertados que tamén están facendo. O ano pasado a Esengra tivo o seu equipo de radio tamén, nos pediu formación e fixeron o equipo de radio. E podemos decir que este ano van a facer formación, se mal non recordo, en torno a 245 profesores, que son moitos porque foron moitos os que xa se formaron en estes anos de atrás. E facendo un cómputo así antes de vir para poder dar un número, podemos decir que este ano se van a facer 380 moitas horas, non chega ás 400, pero casi, horas destinadas, dedicadas á formación en radio escolar. Entonces, eu penso, cando montamos o estudio de grabación do CFR, había algunha xente que nos decía, pero para onde vades? Porque a radio, agora con toda a tecnoloxía, a digitalización, está condenada a desaparecer. Nosotros decíamos, que va, como recurso educativo é moi potente. Efectivamente, é dicir, eu penso que está máis viva que nunca, as cifras están aí, quen non fai un viaxe leva un podcast para acompañalo, quen non ten podcast como recursos a nivel educativo, tanto profesorado como alumnado. É unha cousa moi importante, porque hoxe polo que estamos aquí é polo tema dos podcasts, non? Nosotros, cando organizamos a formación, organizamos en itinerarios formativos. E estes itinerarios formativos, que son moi diversos, con temáticas moi diversas, pero todos xiran en torno a 5 liñas prioritarias de actuación, de educación. Esas liñas, nas 5 liñas ten cabida a radio, dá resposta a todas elas. As vou a nombrar, porque os que son docentes xa as coñecen, os que non son docentes para que as coñecen. Unha é a liña digital, aí temos todo o software de radio, non vamos a falar máis. Outra é a liña didáctica, todo o que traballo colaborativo, todo o que información, búsqueda de información, comunicación de información, todas as competencias al fin e a mi están tamén aí. A liña de convivencia e inclusión, temos a moitos PTSALs traballando en radio escolar para traballar con alumnado de necesidades educativas, co cual o entorno educativo se fai cada vez máis inclusivo, que eso tamén é moi importante e hai que telo en conta. Hai a liña de comunicación e plurilingüismo, que xa non vamos xa todos vemos como está representada a radio. E despois, por último, a liña de innovación e investigación, que os centros que traballan con radio escolares acaban meténdose en cantidade de fregados e de cousas. Son centros moi potentes, innovadores, e que realmente dá gusto traballar con eles. Entonces, bueno, e facendo un repaso así en conxunto da nosa labor do que estamos a facer, e da valide dos podcast como recurso educativo, que eu penso que ahora mesmo non é cuestión de debate, decir, é unha realidade que está aí. O mito de que a radio pois está morrendo, leva tantos anos morrendo, é irreal. Efectivamente. E ademais é un recurso educativo fabuloso, en distintos niveles, porque o resumes ti moi ben, e que ademais deu para quedarse. Eu penso que sí. Eu penso, bueno, os que estamos aquí, penso que o temos claro. Vamos a pasar ao outro lado da pantalla e vamos a pasarlle o relevo a Santiago Veloso, que teñen pois moitísima experiencia traballando estes contidos de cultura, de lingua e tamén de irmanamento e integración e conocerse un pouco. Santiago, é o teu momento. Ben, bo día a todos e a todas, gracias polo convite. Bueno, eu veño do sur, eu fui un profesor de primaria, de secundaria, quería falar un pouco da miña experiencia persoal, que tampouco é significativa, para comentarvos primeiro o de Ponte nas Ondas. Creo que Ponte nas Ondas é coñecido xa por ser primeiro unha asociación de profesores de Galicia e do norte de Portugal, e segundo por ser un modelo xa recoñecido internacionalmente pola UNESCO como un modelo de boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial. Ademais, hai unha rede de escolas creada pola Consellería co modelo Ponte nas Ondas, que brevemente vou non explicar, é dicir, xuntar nunha experiencia
o ámbito educativo, patrimonio, comunicación e novas tecnoloxías, que é un pouco o modelo que se recoñeceu pola UNESCO. Primeiro, eu quería falar un pouco da miña experiencia, porque é a experiencia de Ponte nas Ondas, obviamente, non? Eu comecei alá polo ano 83, 84 a traballar coa radio en colexios de primaria, aquela radio analóxica en cintas de cassette, moi intuitiva, pero moi primaria, con escasos recursos, non? A radio naquele momento era moi extraña no ámbito educativo, porque a maioría do profesorado pois non saía dos libros de texto e do currículum escrito, e a radio nese momento era moi revolucionaria porque lle daba voz aos alumnos, non? Algo tamén ás veces bastante evidente, pero hai que dicilo que non era habitual que os alumnos falasen, sobre todo tivesen voz, non, nas aulas, non? Que é un pouco, creo que a proposta máis interesante. Bueno, imos acabar nos podcast, pero en xeral da radio escolar, non? Estamos aquí para falar do uso educativo dos podcast, non? Eu, xa vos digo, comento esa vivencia miña, porque é unha vivencia persoal de esa radio en cintas de cassette, e como rematei, pois, nun instituto como profesor de Lingua e Literatura Galega, pedíndolle os traballos ao alumnado en formato podcast. Ensinelles a facer os podcast cando hai 3 anos, é dicir, cando o podcast aínda estaba a ser incipiente no ámbito educativo, e como os meus alumnos me dicían que un podcast era un audio de WhatsApp. Entón, empezar a desmontar, facer esa alfabetización, non? De dicir, non, un audio de WhatsApp é un audio malo que ti o levas no teléfono, pero pódese facer con ese teléfono que ti tes algo moito mellor, non? Entón, explicarlle, bueno, pues como se facía un podcast, cal eran un pouco os valores, ademais, que tiña o podcast con respecto a un simple audio, non? Eu sempre explicaba que o podcast era un audio enriquecido, non? Era como cando ti cociñas, non? É dicir, ti tes o audio, tes a materia prima, pero logo hai que cociñar iso, non? Que é o que era o podcast. Eu, a miña experiencia como profesor de literatura galega era primeiro trimestre, libro de leitura, noite de voraces sombras, veña, facédeme o traballiño para a avaliación. E o traballo era un montón de traballos escritos, obviamente ainda non estaba aí, pero xa existía internet, e a onde ian buscar a información desa leitura? Internet, os mesmos traballos. Entón, cando empecé a traballar cos podcasts, dixen, non, acabouse. É dicir, ti vas facerme un traballiño da túa lectura. Poño o exemplo de Noite de voraces sombras, porque sempre o acompañábamos cunha visita á illa de San Simón, co cal a leitura completábase con unha experiencia da literatura in situ, non? Que dá pé a contar máis que a escribir a experiencia propia, non? Entón, o que fixen foi envíasme un podcast e eu escoito ese podcast. E unha das cousas que vou valorar é que non se nota que estás lendo. Estou falando do alumnado da ESO, de terceiro da ESO, cuarto da ESO, ou primeiro de bacharelato. Entón, o que fun vendo é a evolución do alumnado, como foi entendendo que o podcast era un proceso complexo e que ao mesmo tempo permitíalle expresar moitos matices que nos traballos escritos non podían facer, non? Estou indo así un pouco rápido porque a miña experiencia é esa, pero non é tampouco, insisto, significativa, pero para min foi porque cando ao principio intentaba axudarlles a facer o podcast, non? A que esa grabación de audio pois que non fose recollida co micrófono do teléfono, porque ese micrófono é malísimo, entón explicarlle que se o faz con bo micrófono pois o que o son é moito mellor, explicarlles que esa grabación pode ser manipulada
con un programiña moi básico como é o Audacity, non? Entón, que aí eles pois mellorasen, traballasen ese audio e, sobre todo, despois que fixesen esa estrutura de fixesen un guión, unha cabeceira e integrasen outros efectos. Bueno, esa foi un pouco a miña experiencia, digo, relacionada co podcast. Modesta experiencia, pero que é un pouco tamén a que vivín cos meus compañeiros ou con outros colegas que xa viñan da radio escolar, pero que, bueno, evidentemente, todos sabemos que a radio evolucionou, non? Pasamos do analóxico ao digital e pasamos de facer radio en directo, facer grabacións e facer tamén radio por internet ou streamings de radio, non? Hasta facer o que estamos facendo agora en Ponte nas Ondas, que nós xa estamos chamando radio visual, non? É dicir, a radio que se ve. É dicir, a radio que se emite por unha canle de YouTube e que permite unha fórmula de enganche nova aos máis novos coa radio, non? É dicir, ver a radio, ver como se fai radio, non? Nos fixemos unha experiencia este ano, estamos celebrando o 30 aniversario, e fixemos unha experiencia de facer un radio visual desde 9 lugares de Galicia e de Portugal, cunha emisión en directo realizada por alumnado de colexios de primaria, de secundaria e incluso da universidade, non? Vou a Ponte nas Ondas xa, porque sei que o tempo é limitado e non quero excederme. Que estamos facendo agora en Ponte nas Ondas? Pois estamos integrando, a ver, sobre todo o podcast é unha ferramenta maravillosa para integrar o patrimonio inmaterial. Estamos facendo un certame que se chama As Imaxes do Patrimonio, traio aquí un pequeno, unha publicación que fixemos dese concurso, que o concurso consiste basicamente en que o alumno ou alumna colla unha fotografía do álbum familiar en branco e negro e presente ao concurso un texto ou un podcast. Comezamos por textos, é dicir, hai 8 anos o concurso era só de textos, fotografía e textos. Empezamos a abrilo a outra categoría de podcast para a primaria e para a secundaria. E están participando xa cada vez máis traballos de podcast que de textos escritos. Que permite o podcast? Con esa fotografía recoller as voces de persoas que son testemunhas desa fotografía. Moitas veces voces aínda vivas de persoas que están aí nesas fotografías en branco e negro e que contan unha experiencia pois de vida ou unha experiencia de traballos ou do que sexa. Eso é unha convocatoria que facemos anualmente, acabamos de fallar o 8º certame, xa están as bases do 9º certame, e, curiosamente, o primeiro premio gañador foi un alumno da laboral daqui de Culleredo que gravou a súa avoa, que traballou na Siemens en Alemanha nunha cadea e contaba un pouco a súa experiencia de vida, non? É dicir, a súa experiencia como inmigrante en Alemanha e como foi a súa vida, non? Ese é un pouco a experiencia que abrimos cos podcasts en Ponte nas Ondas, non? É dicir, unha ferramenta, non me quero esquecer que en 2017 abrimos un portal que se chama Escolas nas Ondas, sobre todo para que as escolas poidan abrir aí pois todas as súas creacións de podcast e de vídeo escolar, non? Un portal aberto que cada escola ou traballos individuais do alumnado pois pode ser publicado. Deixo moitas cousas abertas, pero toda a información sobre Ponte nas Ondas pois está nas webs. En principio é así, isto así moi brevemente o que quería dicir. Bueno, en primeiro lugar, moitísimas grazas por
Quite porque é un placer para min estar bueno, eu son profesora de lingua española na Facultade de Filoloxía na Universidade da Coruña. Dende fai uns anos non sei que pasa. ¿Quieres pasarle? Sí, hola, así mellor. Sí, vale, hola. Sí, hola, sí, así mellor. Vale, bueno, estaba contando que bueno, son profesora de lingua española e dende fai uns anos na universidade estánnos incentivando o profesorado para que levemos a cabo as metodoloxías de aprendizaxe e servizo. A metodoloxía de aprendizaxe e servizo é unha metodoloxía que implica que o alumnado aprenda un dos contidos curriculares, pero fora da aula, pondo ese contido en relación con un proxecto solidario, con un proxecto de axuda á comunidade máis cercana, etc. Así que eu decidín que quería participar neso e para facer o aprendizaxe e servicio tens que ter dentro da túa materia algún dos contidos que enlacen para que che podan conceder o aprendizaxe e servicio. Entón, eu, en lingua española, eu cando miraba o meu currículum, tiña sintaxe, digo, como levo a sintaxe fora, tiña morfoloxía, cousas que eu non sabía moi ben como leválas fora. Pero había un cuarto punto que era o texto, comunidade comunicativa. Entón, eu dixen, isto é un mundo, porque texto é todo, é unha maneira de comunicar. Así que decidín pensar en facer un podcast. E para facer aprendizaxe e servicio tens que pôr en contacto cunha sociedade que teña un convenio coa universidade. Unha asociación, unha ONG ou calquera. Entón, puxenme en contacto co Centro de Día Saraiva, que é un centro que acuden persoas maiores en Coruña, que está ali moi centro. E lles propuxen que podíamos facer un podcast coa xente entrevistándoa. Eles me dixeron que sí, que eles estaban encantados de facer. Entón, propuxen eso na clase. Tiña matriculados 110 alumnos en primeiro de lingua española. Aprendizaxe e servizo ten que ser sempre voluntaria. Eu non sabía se me iban a presentar alguén ou ningún, ou 210. Entón, decidín darlles un punto, porque se non lle das puntos, ao mellor non tiña ninguén. E lle daba un punto sobre 11 tiña que valer a materia, en vez de 10. Non se pode quitar un punto do contido curricular. E tiven 90 persoas voluntarias. 90. O sea, a min, eu empecé con unha cousa moi modesta e aquilo se me foi das mans moitísimo. Dos 90 decidín facer 9 grupos de 10 cada un e íbamos ao centro de día, unha vez a semana eu iba con eles e nos deixaban 2 horas de tertulia, de entrevista e etc. Antes deso tivemos que facer unha organización e o que decidín é que fixeran como roles. Pois un rol eran 2 ou 3 eran entrevistadores, entrevistadoras, outros eran os que facían as cuestións técnicas, etc. Eu lles pasaba a bola a eles porque eu, ademais, que non tiña tempo material para dedicarme a un podcast. E eso funcionou ben, o dos roles funcionou ben, e íbamos ao centro de día. E tamén lles propuxen os temas. A temática eu quería que fose moi sensible, moi humana. Entón, decidín temas como a morte, a soidade, cada día era un tema, a morte, a soidade, a infancia, a guerra civil, temas así moi potentes para que aquelo dese lugar a unha verdadeira tertulia humana e profunda. E non sabía ni siquiera se iba a ser posible. Pois foi posible. E nada, íbamos ali, a primeiro a xente estaba reacia, había 3 ou 4 persoas por entrevista. A xente maior, primeiro, estaban cos brazos cruzados, a ver estos a que veñen aquí, había como unha desconfianza que a partir do terceiro día desapareceu a desconfianza. E empezaron a falar, empezaron a salir temas, houve xente maior que nos dixo que nunca falaran con ninguén desos temas. Houve hasta lágrimas ao final, convertiuse, nunha conexión, a materia de lingua española
que o seu obxectivo era o desenvolvemento de contidos curriculares moi precisos, converteuse nunha materia de conexión humana e deu como produto un podcast, pero a mí non me interesaba un podcast perfecto, a mí me interesaba o proceso de conexión, o proceso de elaboración, de falar, de conectar, de que as persoas maiores foran quen de contarlle os seus problemas aos alumnos e que os alumnos lles contaran os problemas aos maiores. Entonces, o podcast leva por título Voces para Escuchar, está en Spotify e quedou moito mellor do que eu podía esperar nun primeiro momento e foi unha experiencia interxeneracional. Había xente que tiña a voz e que falara con eles, pero había moita xente que non e por primeira vez estaba escoitando historias do racionamento na Guerra Civil en Carballo ou de Malpica que nunca escoitaran. Entón, para min, vexo o podcast como unha ferramenta non tanto como produto, sino o que implica o seu desenvolvemento de conexión. E, bueno, estou resumindo moito porque sí que houve un proceso de como tiñan que elaborar as entrevistas a nivel textual, tamén tiñan que relacionar o que escoitaban coa súa experiencia e, ademais, con algo que viran ou nun libro ou nunha película e facer unha elaboración dende a entrevista. Eles gravaban 2 horas ali no centro de día e o podcast tiña que durar con máximo 15 minutos. Entón, o proceso de reelaboración que o fixeron eles, eu aí non participei, pois tamén supuxo para eles tamén o desenvolvemento de outras capacidades, como resumo, como, non sei, para min o podcast me parece unha ferramenta de escoita activa, de respeto, de valores humanos, que creo que é o que quixen transmitir. E non sei se me queda algo no tinteiro que decir, que o tedes aberto, son 9 episodios que están en Spotify, Voces para Escuchar en castelán, porque a asignatura é lingua española, e as enquisas, que fixen unha enquisa tanto as persoas maiores como ao alumnado, o alumnado repetiría todo, o alumnado repetiría esa experiencia, ademais na universidade era no primeiro ano, non se coñecían entre eles, creo que favoreceu a conexión tamén entre o alumnado, e no centro de días fixéronnos unha carta pedindo que, por favor, seguiramos con esa actividade, porque as persoas maiores se sentiron escoitadas e, ademais, como que a súa voz queda aí presente para quen as queira oír. Entón, para elas tamén foi unha experiencia positiva. Non sei se... Creo que con isto eu conto todo sobre a miña experiencia. Non sei se como resumen podería quedar que, efectivamente, como decía Eugenia, o camiño é o importante nun proceso educativo, os podcasts son o resultado, que ten moitísimos beneficios para todos, non só para quen os fai. Ese reservorio de voces, de coñecementos, o camiño é importante conseguir todas estas. Non sei se... Penso que non temos tempo para ningunha pregunta, pero non sei se me quedaba unha pequena cousa no tinteiro, penso que é importante, teño que dicila, é que a partir do curso 23-24, co programa de polos creativos, houve unha dotación importante de recursos tecnolóxicos a todos os centros, e un dos recursos que viñan nesa dotación son as radios escolares, é dicir, dende a propia Consellería se lle deu esa importancia, esa visibilidade á radio educativa como recurso educativo. É dicir, a día de hoxe todos os centros teñen a súa propia radio educativa. Que eu recordo, eu estuve naqueles anos en que había que mercar a radio, non había cartos e había que buscar e había que... Hoxe en día xa todos teñen a súa radio. Solamente se apunte, nada máis. Hai futuro para a radio. Hai futuro. Bueno, deixamos esta mesa, vamos a pasar a tomar un café, pero antes, moitas grazas, de verdade, aos 4 por ter aceptado este convite, este atraco que vos fixemos para vir a falar de distintas experiencias en distintos niveles educativos, ademais. Moitísimas gracias e parabéns polo traballo, por certo. E gracias a vos por a invitación. Gracias.